iba a decir padre, pero es realmente excelencia... Obispo. Obispo, vale. Majestad, voy a chamar. Doy as gracias a Fernando por estar aquí hoxe, porque, bueno, para nós é moi importante que esteña unha autoridade como a él, obispo neste caso da diócese Mondoñedo Ferrol. Un privilexio, é verdade. E igual que estuvo no Land Rover, É verdade. allí din as gracias, e Sí. che dou tamén personalmente as gracias diante de toda a Galicia de estar aquí con nós para falar de Deus, se somos máis felices con Deus ou non, non? De eso vai, non? Sí, Fernando, Sí. eu teño unha pregunta, pero teño dúas. Deus farnos felices e outra cousa, Deus quere persoas boas ou persoas felices? Dios quiere personas felices y la felicidad se consigue con la bondad. En el fondo, la felicidad es un camino que le conseguimos en la medida en que nos autorrealizamos y en ese camino de realización lo conseguimos cuando somos buenos. Eu quero ir xa descubrindo a intriga, quero saber que Eu por relación ten Robert con Deus. Eu por eso debín deixar o seminario, porque eu entendía moi ben a Dios, pero o personal de terra non Non entendía. entendías, non? Non entendía. No, pero Fernando fala de un Deus. De que Deus estamos falando? Bueno, el Dios que nosotros presentamos es un Dios personal, no es una idea, no es una fuerza, no es una energía, es un Dios personal con el que nos podemos relacionar y con el que podemos hacer una historia de amistad. Y cuando hacemos historia de amistad con las personas somos felices. Y en el fondo, todo camino de amistad es un camino de felicidad. Pero aquí houve dous chamamentos, non? Aquí o Monseñor chameu uno Deus e a ti quen te chamou, Roberto, nese seminario? A min, eu fui ao seminario de Mondoñedo, mandaronme meus pais porque eu era moi mal estudiante, era moi vago e suspendía. Entonces, cando acabei o octavo de XB, eles entenderon que iba a ir millor meténdome no seminario menor de Mondoñedo, que neste caso, bueno, era como un colexio interno, evidentemente, e meteronme ali para que, bueno, sacara mellores notas. Entón, para min, e isto é o que me apetece contar hoxe, para min, Deus, a religión, o catolicismo, foi na miña vida desde que nací unha cousa normal. Eu criei-me neso na aldea, íbase á misa, íbase a catequesis, todo o mundo quería en Deus, todo o mundo rezaba, eu vía rezar na casa. Para min iso é como para un peixe a auga. Para min era o absolutamente normal. Eu non me chegaba a plantear se existía Deus ou non. Eu vivía aí. Cando cheguei ao seminario, que eu tiña 14 anos, estuve 2 anos no seminario, eu, claro, estando ali, estando todo o día rezando nese ambiente, digo eu, que sería por eso, eu cheguei a ter unha relación con Deus moi especial. Eu falaba habitualmente con Deus. Acórdome principalmente dunha vez que tuve un accidente de coche meu pai, e iba a miña irmá que era moi pequeniña, e estuvo bastante fastidiada, e eu eses días que estaba a miña irmá enferma, eu todos os días á noite na capilla do seminario, eu falaba con Deus e lle pedía por ela. Pero eu falaba claramente con Deus como estou falando con vos, ou eu así o sentía. Despois salín do seminario porque, non sei se pasou a vostede, a min empezaron a gustar as mulleres e... E recibistes outra chamada. Non, sabes que pasa? Que entendín que non era compatible. Algo que me fastidiou tamén nese momento. Pois sí. E podemos falar deso se quer, pero a mí me dixeron que eso non era compatible, que creeras en Dios e que che gustaran as mulleres no seminario. Entón, chegou un momento... Perdiches a crenza? Foi nese momento onde perdiches a crenza? No, eu hoxe en día non creo. E mira do que estou falando, eu falei con Deus e podo decir que a boca chea. Eu hoxe en día non creo, hai tempo que non creo. Pero sempre digo tamén unha cousa. Eu creo firmemente, ademais, firmemente, na xente que cree. Miña nai cree moitísimo en Deus. E eu creo nesa creencia de miña nai perfectamente. E creo, respeto, evidentemente que respeto, pero máis alá de respetar, eu creo na xente que cree. Creo na súa creencia de verdade. Que pasa? Que eu ahora mesmo non creo en Deus. Por que me apartei? Pois eu creo porque non me foi contestando a preguntas que lle fixen eu, que a mellor non lles debía facer, de por que pasa isto e por que pasa isto, se non é xusto. E despois, o propio vivir, a propia vida me iría levando por outro sitio que me foi creando unha desafección de Deus. Entendo que é así. Que pasa? Que eu teño moi bo recordo dese período que eu creía en Deus. Eu teño moi bo recordo. Claro, fostes feliz en ese período. Moi feliz. Pero ti dis, eu agora non creo. No. Pero, claro, como dixemos ao inicio do programa, non estamos falando solo de Deus. Non crees en algo, chámalle como ti queiras, que te axude a buscar o teu camiño e a felicidade. Dicías que antes, cando tiñas En que te unha debilidade, aferras? falabas con Deus. Ora, cando tes unha debilidade, con quen falas?
cando estás só. Sabes que pasa? Que eso comentaba yo antes a Fernando. Eu teño a costumbre de, cando vexo xente que é moi maior ou moi sabia, de preguntarlle cousas para intentar eu aprender. E un día tuve a oportunidade de cear co Padre Ángel. O Padre Ángel, seguro que o conocen, que é de Misioneros de la Paz. Mensajeros de la Paz, que leva sempre unha bufanda vermella. É un home moi espiritual, moi cercano a Deus, evidentemente. E pregunteille a él si él falaba con Deus, ao Padre Ángel. E ele se me quedou mirando para min como extrañado da pregunta. Porque eu pensei que se eu falara con Deus, que él, que era o Padre Ángel, que falaría continuamente. E entonces, sabes que me contesta? ¿Cómo que falar con Dios? Dios es la gente. Dios es la gente a la que le ayudo. Eso es Dios. E me quedé. E eu, pero Deus non é un ser que está aí arriba que nos... No. Me dixo el, no. Deus é a xente. Perdón. A que lle axudas. Perdón, Roberto, compañía, desculpade. É que teño aquí unha persoa... Podes poñerte en pé, Tania? Desculpade que interrumpa. Porque estades falando de Deus católico, entendo, non? Neste caso, sí. Porque a miña... Sí, neste Estamos caso, centrándonos aí niso. Esta muller que está aquí chamase Tania. Tania, benvida, de Porriño. Así es. Experta taoísta. Diríamos. Que é o Tao? Bueno, diría que o taoísmo é unha vía espiritual, para mí máis próxima á ciencia que á religión, porque consiste na ciencia da correcta percepción, que dai compartimos moito co budismo, que creo que logo Está entrará señalando, tamén. Sí. agora falaremos cunha monxa budista que está aquí tamén, que tamén é outra religión. O taoísmo non é unha religión, é unha vía corrente espiritual. Vale, e ti crees en Deus? Non existe ese concepto de Deus como tal, sí que, dende logo, existe, diríamos, por exemplo, unha intelixencia que está operando, porque independentemente de que nos usemos a nosa propia intelixencia ou intelecto, está claro que algo está funcionando. Non respiramos porque pensamos, entón, algo hai. Tania, pero eu non entendo moito, non coñezo moito a filosofía do Tao, pero cando falas de intelixencia, a que te refires? A unha enerxía? A que te refires? Para que a xente non se entenda. Simplemente é a forma máis sinxela de dalo a entender. Tampouco é unha enerxía. Intelixencia penso que é o termo máis fácil para entender de algo que fai que todo isto estea a funcionar. Claro, pero tampouco sería. O difícil é explicarlo, non? Porque se preguntamos a Fernando que é Deus, claro, tú tes respuesta corta, digamos. Para mí Dios es alguien con el que puedo entablar una historia de relación estrecha y que me planifica en esa relación.